estos dos grupos lle damos xa a benvida e que comence a festa xa. Bos días a todos e a todas. Thank you.
Hola, moi bos días novamente, veciños e veciñas que vos achegastes hoxe a esta Alameda de Rosalía de Castro en Chapela, onde, como sabedes, estamos celebrando hoxe un acto especialmente importante que ten unha relevancia para esta parroquia e para o Concello de Redondela, como poucos teñen tido. Recordade que no mes de febreiro deste mesmo ano inauguramos aquí unha placa dándolle nome a esta Alameda en honra de Rosalía de Castro. E hoxe imos facer un segundo acto para que ese nome non estea solo, sino que teña un contenido e que teña un porqué. Por que se vai chamar esta plaza Rosalía de Castro? Como sabedes, unha escritora xenlleira en Galicia, coñecida en todo o mundo, cunha trascendencia e unha obra importantísima, en prosa, en verso, en castelán, en galego, amante do povo, amante das mulleres, amante dos desfavorecidos, dos probes, dos que menos tiñan, defensora deses dereitos que todos compartimos tamén con ela, e unha muller que por moitísimos motivos merece esta e outras moitas honras que lle podamos dar. Así hoxe, imos comenzar xa este acto uns minutiños antes por mor destas pingueiriñas tan típicas tamén pois do noso tempo galego, e acompáñanos neste acto inaugural no que imos descubrir e inaugurar este grupo escultórico do escultor Antón Ferrer nuns minutiños, o alcalde de Redondela, don Javier Vaz, o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, e tamén nos acompaña o noso teniente de alcalde de Redondela, Miguel Ángel Álvarez. E xa, sin máis, imos arrancar cunha esteza musical deste trío que nos acompaña hoxe, que se chaman Son Trío. Adiante, moi bos días. Moitísimas gracias, Son Trío, por esta primeira peza que nos ofrecechedes, e como na ocasión anterior, no mes de febreiro, convidamos tamén a participasen con nos deste acto a Fundación de Rosalía de Castro. Excusaron a súa presencia, pues, bueno, por motivos propios da súa actividade, e nos enviaron da súa parte e con todo o seu agarimo un texto que nos pediron que lésemos no seu nome, aquí nesta mesma plaza, para todos os veciños e veciñas de Redondela, de Chapela, que hoxe nos acompañan pola súa parte. E di así: na inauguración da estatua a Rosalía de Castro na Alameda, que leva xa o seu nome en Chapela, obra de Toni Ferrer. Infelizmente, é nos imposible estar presentes nun novo acto rosaliano que se celebra nun concello tan especial como o de Redondela. O día escollido é especialmente sinalado, pois celebramos 133 anos da morte da nosa autora. Precisamente, é por iso que non podemos estar presente dadas as numerosas actividades
que os xetemos na Casa da Matanza. O señor alcalde, o resto da Corporación Municipal e o pobo de Redondela deben saber que esta fundación agradece este novo xesto do Concello. Estamos celebrando hoxe unha xornada que leva o nome de Abrigue a Fiestra. É unha xornada de portas abertas e festiva. Quero transmitirles en nome da institución que o mar de Radeiro que quixo ver Rosalía hoxe é o mar que une a terra de Iria e Redondela, o Ulla da Ría de Arousa e a Chapela da Ría de Vigo. Común temos ese mar e común temos unha referencia que nos une nun mesmo proxecto de esperanza para o futuro, Rosalía de Castro. Parabéns a Toni Ferrer e ao Concello. Beizo o pobo de Chapela e Redondela. Firmado Anxo Angueira, presidente da Fundación de Rosalía de Castro, a Matanza, 13 de xullo de 2018. E quero que yo agradezamos todos a Fundación e ao seu presidente con un forte aplauso. E unha vez lida esta intervención por parte da Fundación de Rosalía de Castro, imos novamente escoitar unhas pezas do grupo que temos hoxe aquí con nós e que ameniza este acto con temas da nosa escritora de Rosalía de Castro. Novamente, benvidos, Son Trío. Cantares galegos que se chama Como as nubes. Que tamén sonaron e para continuar con este acto institucional agradecer, por suposto, a presencia da Xunta de Galicia. Sen a colaboración da CAL non poderíamos ter hoxe aquí esta escultura que hoxe imos honrar para representala e para darnos tamén, pois, no, imagino que a Naraboa como pobo por ter aquí representada a Rosalía de Castro, noso compaña o secretario xeral de Política Lingüística don Valentín García, que lle pido un forte aplauso por acompañarnos hoxe. Muchas gracias, Teresa. Señor alcalde, miembro de la corporación, diputado, o artista también, a la escritora, a Toni Ferrer, o grupo Son Trío, a nosa estimada intérprete de esta lingua de signos, a que hoxe traducimos, imos traducir a Rosalía o significado que era ter. Verán, hoxe é un día moi intenso, efectivamente, como dicía o escrito da Fundación Rosalía de Castro, conmemoramos os 133 anos que nos falta a muller que é emblema da nosa cultura. Moi poucos países do mundo teñen como figura máis emblemática da súa cultura e da súa lingua unha muller. Somos dos poucos que pode presumir disto. Rosalía de Castro hoxe transcende o que a cultura e a lingua de Galicia, de España, a cultura europea. Hoxe, avións das liñas aéreas de Noruega levan o nome de Rosalía de Castro, un deles, por menos. Rosalía de Castro está presente en todas as universidades do mundo como unha pioneira, unha muller valente que se adiantou ao seu propio tempo cando estaba tan mal visto, sequera, que as mulleres escribiran. Ela non só escribía, senón que animaba ademais a que fixeran. Ela axudou a construir un país tan fermoso como o que temos, facéndonos sair desa escuridade dos
los tiempos, para con un libro auroral que se llamó Cantares Gallegos, en 1863, la imprenta de Juan Compañel en Vigo, alumbrar unos poemas que asombraron a todo el mundo, galegos y no galegos. Ese libro empieza diciendo que o fai por la valentía de defender a su tierra, de defender a mujeres escritores y de defender esa su lengua. Y así empieza el primer poema, que baseado en un cantar popular, como a todos los cantares gallegos, dice: has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar, de cheira arpeira. Ese libro que remata diciendo: eu cantar cantei, a gracia era pouca, ese último poema de Rosalía de Castro en los cantares gallegos, fai muchísimas referencias a algo que en Chapela tedes como un valor muy poderoso, que é o mar. O mar quizás a ría también más literaria del mundo, una ría cantada por los trovadores de medievales, cantada por Martín Codas. Acabamos de tener el pergamino Vimber en el Museo do Mar, hay poco, donde hacía referencia a Sombras do Mar de Vigo. Ese mar que se ve desde aquí, esa ría que ve desde aquí, desde Chapela, pues es un gran valor, es un gran tesoro dentro del ámbito literario medieval y contemporáneo de Galicia. Por eso nos pareció tan acertada esta disposición, esta intención del gobierno de Redondela, a la hora de que se echa esta, este enclave donde se recuerda a Rosalía de Castro, donde se recuerda a mujer que lleva el nombre de nuestra tierra, a nuestra tierra lleva el nombre de mujer. Redondela ya tiene una plaza emblemática dedicada a Castelao, que es lo básico de nuestra cultura. Con esta plaza aquí, en Chapela, una figura que va a presidir, que es la figura de nuestra cantora, la nuestra cantora de una raza que es a galega, mirando a mar de Martín Codas, de Mendiño y de Joan de Cangas, establecemos referencias para que todos ustedes que están aquí, los que detrás nos han de vir, saiban que a pesar de que los tiempos sean más o menos doados, más o menos difíciles, un cantar, una intención y con una tierra y un mar hermoso como tenemos en Galicia, todo es posible. Ayúdenos a darle ese significado. Se ven que todos cantos negros xoguen a partir de hoy aquí, mirando o mar da ría de Vigo, hace de preguntar mil e una vez más de quién es y a quién hace referencia esta escultura, esta pieza artística que hoy observamos. Y con ello, cuando expliquemos que a Rosalía de Castro, que fue una poetisa, que cantó a Galicia cuando ninguém se atrevía, que solo fue una mujer que publicó libros cuando ninguna mujer casi podía hacerlo, estaremos impregnando en ellos un valor fundamental. O valor, primero, de amor por lo propio, de ser miembros de un pueblo con una idiosincrasia propia y con una identidad propia. Y en segundo lugar, que defendan a sus ideas, a su forma de ser, a su forma de actuar, y que escriban, que sean cultos, y que adquieran cultura. Un pueblo sin cultura puede ser muy rico, pero nunca tendrá el progreso de su pueblo, de su gente. Nunca alcanzará los límites de bienestar vos. O al contrario, un pueblo que tenga cultura, ainda que en momentos determinados no tenga tantos bienes materiales, tendrá estabilidad, tendrá una convivencia pacífica y tendrá progreso. Creo que Rosalía de Castro soñó algún día cuando le entregó a Juan Compañía de Vigo un libro para publicar. Seguramente era hoy 133 años después del pasamiento de que recitase esa frase que antes hacía referencia o escrito la Fundación Rosalía de Castro: a vida fiesta, esa es la primera parte de las últimas palabras que ha dicho. La segunda parte era: que quiero ver o mar. A vida fiesta, que quiere ver o mar. Fueron las sus últimas palabras. Hoy aquí, a Rosalía, abrimos una fiesta hermosísima para que quede para siempre viendo mar. Muchas gracias. Pues agradecidos como no, Valentín, con las tuas preciosas verbas en esta plaza dedicada, como decías, a mayor escritora que nos representa al ámbito mundo. Y hemos escuchado ya para continuar las palabras de nuestro alcalde, de Javier Vaz, que representa también o nuestro esfuerzo como pueblo, nuestro esfuerzo como concello, para dedicarle esta plaza a esta mujer y que desde aquí, como decía Valentín, pueda ver siempre o mar acompañada de aquellos que la más gustaba, los más pequeños, los que están siempre aquí habitualmente disfrutando también de esta placiña. Señor alcalde, cuando guste de qué. Buenos días, señor secretario general de Política Lingüística, como siempre, brillante en su exposición, clara y que llega adentro, al corazón. Gracias también por la presencia hoxe do artista, de noso
artista que nos vaya a poder mostrar a Rosalía unha visión, como él di, realista do día de hoxe, pero a vez ambientada no que é a nosa Galicia, Toni Ferrer, concelleiros do Concello de Redondela, veciñas, veciños, a Xoga, que está colaborando con nós na interpretación a lingua de signos de todos os acontecimentos oficiais. Ben, hoxe estamos aquí dando un paso máis no ensalzamento da figura de Rosalía de Castro. Empezamos no ano pasado con adicando un día especial, o día 24 de febreiro, a figura de Rosalía de Castro. Unánimemente o pleno así se manifestou. E dixemos naquela data que isto non iba a ser pois, un acontecimento aillado. Pues pretendíamos que Rosalía de Castro empezara a percibirse na vida diaria dos veciños e veciñas de Redondela. De feito, posteriormente, fixemos unha serie de actos para tratar de poñer en valor a figura de Rosalía no todos os eidos que pudiera abarcar. De feito, bueno, fixeron colaboracións con xente importante en programas radiofónicos, fixemos tamén algunha actividade onde colaborou de forma directa o presidente da Fundación Rosalía de Castro con rapaces da escola, bueno, pois, de algún xeito poñendo a cidadanía a visión dos escolares da nosa Rosalía e, bueno, fomos avanzando nesos actos, incluso tamén con unha exposición de Xurxo Lobato que tamén ensalzaba a figura de Rosalía. Neste ano fomos dando seguintes pasos e, como se dixo xa anteriormente, fixemos que esta plaza, esta Alameda, pois tuvera o nome de Rosalía de Castro. Nome que, de algún xeito, pois, complementaba, como decía Valentín, o que xa temos na Alameda de Redondela, a Castelao. Castelao e Rosalía, dúas figuras importantísimas para a nosa cultura de Galicia, o que demostraron claramente unha lealtade absoluta hacia Galicia. E nos queremos e creemos que era xusto que o noso povo, a nosa vila, pois tuveran estes referentes para ir contemplándoos no día a día, no cotidiano. A partir de aí, bueno, pois, encargamos pois, a posibilidade, e gracias a Xunta de Galicia, a colaboración e ao artista, a posibilidade de que aquí, nesta Alameda, como lle gustaba a Rosalía, nenos, árbores, flores, vai a telos todos os días aquí presentes, pois nesta plaza, pois pudiéramos ter pois, esta escultura que hoxe vamos a descubrir. Non van a acabar aquí os actos relacionados con Rosalía, hoxe un punto máis, un punto de encontro, un punto en donde poñemos a figura de Rosalía outra vez presente. O que pretendemos é que isto se vaya convertindo cada vez máis pois eso, nun espazo onde se respire Rosalía, onde se respire Cantares Galegos e toda a súa obra. O seguinte paso vai a ser que ese mural de aí atrás bueno, pois, este representando pois, tamén evoque a historia, a obra de Rosalía de Castro. En o parque trataremos tamén de que haxa pois, frases evocadoras da súa historia e da súa vida. Entón, isto vamos a seguir construindo para que este parque sea realmente o que pretende. Pois, un espacio dedicado pois, a nosa Galicia, sempre vista pola visión de nosa Rosalía de Castro. Nada máis, simplemente volver a agradecer a Fundación Rosalía de Castro pois, esa complicidade que está tendo con nós a hora de participar de cada acto que nosotros propoñemos e, por suposto, bueno, pois a Secretaría Xeral de Política Lingüística, a todos os traballadores do Concello de Redondela que participaron de que isto este hoxe esta posta de escena que nos temos aquí para que sea pues, deleitada por todos os veciños, a Son Trío, por suposto, bueno, a todos os cidadáns que con as vosas participacións e colaboracións estáis facendo que Redondela e Chapela vaya crecendo cada día máis e máis. Muchísimas gracias a todos.
pues moitísimas gracias tamén, noso alcalde. E xa como peza final e antes de pasar a descubrir pois esta escultura que todos e todas queremos xa poder contemplar en primeira persoa, imos darle tamén a opción, a benvida novamente e xa como punto final a dúas pezas novamente do Grupo Son Trío que nos leva acompañando durante todo o acto e a todos os veciños e veciñas recordarles que esta plaza que leva xa este nome e que vai ter xa esta escultura presente aquí dende hoxe, que o divulguen, que o comenten, que o fagan saber, para que todas aquelas persoas que, bueno, se non tuveron opción de poder estar aquí con nos acompañándonos, saiban o porqué e o porqué non temos hoxe aquí a Rosalía. Porque queremos que la sexa o noso faro da cultura aquí en Chapela e en Redondela, porque é tan importante a súa figura, porque os seus valores siguen hoxe vivos como estaban entón cando ela vivía, e porque eran valores que realmente, como xa falamos aquí moitas veces, falando dela, son presentes e son valores que podemos compartir entre todos e entre todas. A igualdade, o respeto, o cariño polo povo e, sobre todo, a comprensión e a axuda e a solidaridade entre todos e todas nos, que penso que son maravillosos, inda máis alá do seu propio valor como escritora e como poeta. Imos, entonces, darlle xa paso a Son Trío con estas dúas pezas e logo imos a pasar xa a descubrir a escultura de Toni Ferrer. Moitas gracias. Maravillosa, que nos levan xa ao tramo final deste acto institucional que o Concello de Redondela hoxe pode presumir novamente de ter en agasallo e de ter aquí xa para nós a Rosalía de Castro por sempre e dende hoxe. Imos a pedir entón a noso alcalde, ao secretario xeral de Política Lingüística e a Toni Ferrer, ao seu autor, que se acheguen onda escultura para que procedan a súa encontra.